irmá do meu abuelo, que naceran nos Novais. Iso dos Novais trae o título dos condes de Tornavais, non que ali hai un castillo en ruínas, e así nese castillo pois dicíase que había un conde que tiña unha, non sei se xa o ten oído, que tiña unha filla moi guapa, e había un capitán do exército que falaba con ela, pero non o admitía. E había un subterráneo desde o castillo que pasaba o río Sil ao outro lado, non? E que se vían nese túnel. Ela deste lado e olha ele do outro. E é cando é que se enterou, é que lles cerrou as bocas, que o túnel cerrado. Vou cerrar. Metiendo a cabeza. A xente agora nunca tomei, non? E iso que nacín en Tril. Acórdome que na casa, era a casa grande, e antes as bodegas todas estaban debaixo dos pisos das casas. Había un pedazo de cubas e tinos desos grandes. Xirmes clapaban máis que todo este local. E dormíamos por arriba, aquel ruido, para que estaba un... E depois o olor, aquel que solta o viño cando está cocendo. Agora non, agora case as bodegas van á parte. Mas as que se fan, agora os pisos son todos de cemento, pero antes que eran de madeira, sempre hai filtracións. Había que dormir con todo aberto. E botaban agua ao viño? Non, iso non que va. Se acaso algún garrafón de aguardiente, que iso venlle ben. Empezou traballando co cine mudo primeiro e despois co outro. Conteme algo disso. Bueno, pois diso que podo contar era o seguinte, que cando eu puxen, xa facía anos que había Monforte. Había un local que se puxo, non sei se ao pouco de nacer, se te poñera, que eran uns alemanes. E tiñan ali no campo de San Antonio. Despois puxerase outro ali do Puente Novo, que ali hai un puente romano de ferro, que le chaman o Puente Novo. E depois estes que chamaban o Bragelata, os alemanes, foi indo mal e trasladaronse para Valladolid. Cerraron aí e marcharon para Valladolid. Ainda era mudo. E aí, xa conocían, porque a xente daqui de Quiroga iba moita Monforte. Xa presencialmente os estudiantes, porque aquí non había clases entonces. Houve unha temporada, cando anduveron os meus pequenos, cando houveron unha clase que lle eran poñerica unha sucursal desde de Monforte. Pero tiveron pouco tempo, porque había poucos rapaces. Entonces tiveron que cerrarla e volveron para Monforte. Entonces, pois xa conocía moita xente, uns porque iban por os fillos que xa vivían ele e tal. Pero que xente, como non tomou nada extraño. De que ano estamos falando? Estamos falando do ano 26. Acórdase de algunha das películas que botou, así das primeiras, das mudas? Botei moitas, pero
acórdome ben poucas, pero acórdome unha de Pola Negra, que se chamaba, unha artista tremenda, das de Charles Chaplin, botei moitas tamén, o gordo e o flaco, non se me acordan os máis dos títulos, non, pasan tantos non nos quedan na cabeza, mas tiña todos anotados, pero non sei, botei esos papeles, porque eu cada película que te poñía o nombre, tal, o título que puxera e o que día. Era así un libro, non? Despois pasou ao cine sonoro. A xente gustoulle? Gustoulle? Gustoulles? Claro, gustoulle, sí. Porque o mudo é moi explicado, non? Porque ve usted a imagen, daquele cuadro, e pois pagouse o cuadro, esa a lectura, non? Entón, enterabas usted máis que destoutras. Porque destoutras, había moitas que, unha xa porque teñan esquición na mesma vista. E outras que, claro, falaban ca imagen, que é como o sonoro, non? Entón, a xente non lle sacaba tanto gusto. Iso dicíanme, que lle sacaban máis rendimento ás mudas casas, porque se poñen atención a unha cousa, perdían a outra. Estaban na sala, nas mudas. Sí, unha cousa rústica. Bancos corrientes, non? Desos de madeira. Igual no teatro, teña o escenario. Era unha habitación, non? Que quedaba ao fin do local. E durante non había sesións, non había cine ou tal, utilizábase como sala de juego, non? Onde xogaban eles privados. Cerrábase, tiña unha mampara que cerraba e quedaban á parte. O cine podíase facer igual, porque puñas a pantalla diante deso, non? Da sala esa do juego. Pero as outras cousas non, porque depois había uns caballetes e uns tableiros, facíase a plataforma, e ali onde traballaban as compañías, dos lados quedaban os huecos para vestir os artistas e todo eso. E non había corriente. Eu non traballei algo con carburo, pero pouco, non? Oxígeno de carburo, sabe como é? Houve moito tempo aquí que nas mesmas casas había instalacións de carburo, luz de carburo, unha luz moi fina, moi limpia, non? Moi clara, parecida a fluorescente, moi parecida. Entonces, traballei algo con eso, pero non me gustaba porque era máis peligrosa. E despois, no ano 13, isto xa fará antes, non? Puxeran aquí unha planta eléctrica, aquí nunha ferrería que había desas antiguas, desas que traballaban con auga, que levantaba o mazo coa presión da auga, non? E machacaba un ferro, bueno. E nesa mesma baixada, puxeron unha tubería e compraron un alternador deses, unha turbina, e daba moi pouca luz. Entonces, claro, non alcanzaba ben para a lámpara de proyección, porque eu sempre non gasei os carbóns porque consumía moito e non había corrente para eles. Entonces, valíame dos dueños da central para que me puxesen doble fase. Te entendes o que é doble fase? Bueno, entonces, que as doble fases tiña luz suficiente. É que a lámpara non é nada peligrosa, porque se a cinta, ben sabe usted que mentre está correndo ten unha ventanilla que abre automáticamente. Parou de correr e cerra a ventanilla automáticamente, pois ten outra para cerrar tamén a mão, non? A linterna. E así era como facía. Cando era rapaz, rompíase Non, eso pasa ya sempre. Siga pasando, non? E iso podíase reparar? No momento non se pode reparar, porque iso leva tempo e hai que fazer moi matematicamente para que coincidan os cuadros, porque a película vai con cuadros como se foran os dedos, vamos a ver.
con este, e teñen que dar todos os... Se usted pega esta película e si, xa perdeu a combinación, porque a maquinaria a Cruz de Malta, que se dice, ten un engranaje que vai a saltos. Pero usted xa traballaba, vai, cada vez baixa unha imagen, un cuadro. Entonces, se esa imagen non vai posta a medida no mesmo cuadro, porque rompeu a película por aquí. Bueno, pois usted corta este cuadro e pon na xunta. Entón, falta un cuadro da película. Non se lle nota porque son repetidos, non? Pero pode dar un saltiño que se nota. O que se fai é desenvolves unha pouca cinta e enganchas abaixo na bobina de abaixo, métese, enganchas que outra e das unha volta e xa anda andando outra vez. Pois é rápido. Ahora non rompe tanto, porque ahora son de plástico, a maior parte das películas. E o celuloide era máis inflamable e ademais rompía máis, porque nos engranes dos rodillos, ao tirar por ela, se iba floxa, baila. Se va moi apretada, pois claro, padecen os engranes da película, non? Porque os rodillos tiran. Entón vai facendo unhas guietiñas, hasta que, claro, chega a estropearse. Tiña un conveniente que cando este, por exemplo, pasaba unha película e a marcaba, tiña que pagar os desperfectos. Iba a revisión e cargaban un metro a segundo o daño que levase, ou unha rayadura na imagen. A primeira que pasei de colores fora Blancanieves, que era francesa, que fora toda dibuixada a mão, non sei se usted está enterado deso, non? Que traballaron moitos especialistas naquela película. Gustara moito, aquela película gustara moito, pero tamén me costara moito, non me acordo agora, fora unha casi das primeiras de color que pasara. E a xente, cando viña algunha así de española, como varias que pasei da artista esa andaluza Carmen Sevilla, pois gustaban moito, sabes, os cantos, as cousas. Pero, sin embargo, tiñan máis fondo as estranxeiras, encontrabanlle máis fondo. Ahora que eran máis alegres as españolas, porque naquela época eran casi todas de canto, de tenores, de artistas destas, xa digo, a xente gustaba, o que era unha época que había poucos cuartos, e a xente le traíase, non, iban algo, pero... Cando empezou o cine sonoro, houve que cambiar a maquinaria da... Non, eu non tuve máis que facer, fíxeno todo eu, que non, para mí non traballou ningún mecánico, non eso, ni ningún técnico. Houve que comprar o amplificador primeramente. O amplificador, pois non falaba. O amplificador traía o previo para a película de Maestreia, o picú para a música, non, con disco, tal, eso. Entonces, eu acopleille, fixen o chasis eu incluso, non? Un trípode de 4 patas, cun centro para poñer o amplificador. Levaba dúas travesas así, plegábase, non? Era articulado. Entonces, metíalle o amplificador por baixo. Baixaban os cables do altavoz, o amplificador, o da célula da película, e depois tiña os mandos, a máis. A cabeza de sonido compreina tamén. Ainda me acordo da casa e da calle. Compreina, era alemana. Na calle de Lope de Vega, en Madrid, no número 47. Bachmann, era alemán, o señor. De que ano estamos falando? Estamos falando do 40 e tantos. Porque o sonoro veu tarde. E hai que ir collilo tamén tarde, que non collín un momento que sería. Como arreglaba as averías? Iba a Monforte, que en Monforte había dous fulanos ali que traballaban neso, tiñan
esos de radio, que tiñan amplificadores, traballaban en Esnejo, entonces conocían todo eso. E teño ido a Coruña tamén, mas levei o aparato completo a Coruña. Non sei que avería tuvera, e fora moi forte non a poderan arreglar. Entonces fomos a Coruña e recomendáronme ao Cine Cuatro Caminos. E había ali un operador que era técnico neso. Ele mesmo reparou. Cando deixou o cine? Xa foi anos, debe ser... por 53 ou 54, creo que foi. O salón para as variedades, viñan compañías de fora, como era a cousa? Unhas que viñan de paso, por exemplo. Codarme a ir a Ponferrada ou a Monforte e falar con representantes porque ir a tal cual, non sei, claro. Chegábamos a veces a acordo. Acórdome que máis que tuve unha compañía aquí, tiveron a mala suerte daquela compañía, a compañía que se titulaba Compañía de Cuevas. Eran uns 20 e tantos, de familias e tal, que vivían. E contrateinos por 300 pesetas diarias, naqueles tempos, non? Por 3 días. E botaron os 3 días. Para vellas, dixemos que podían seguir. Eu, sí, hombre, por mí, o local, vais cobrar o 10% a máis. E quedaronse. E naquele plazo, deu a luz unha das artistas que tiñan, pois tuveron que parar un mes. Pero quer creer, a entrada a barrabosar os 3 días. Ao cuarto día, quero ver que non foi máis que unha docena ou dúas de persoas. Eu levei un disgusto tamén, non é? Ni que tuvera eu comprado por ele. Seguiron, e depois foi indo máis, menos, pero non se defenderon nada ben. Tiño guardado aí, que eu tiña tamén. Já tuve 4 anos
na guerra de África, por todos os campamentos, por toda, en primeira línea, montado sempre encima que eu servín con ametralladoras. E sempre levaba, fixera unha caixa de madeira ali, porque nos estuxos deles era de cartón, estropeabas, non? E teño aquí, ainda. E era o que tocaba eu. Vou enseñar tamén. Isto compraron a de rapaz xa. Ele veio para ali. Isto levaron para ali. E trouxeron ali xa, tivo moito tempo. Tempo que estuve. Me poñen aí que vente. Ten a chave xa, ten todo para cerralo. Bien. Este é un pouquiño máis pequeno xa que outro. Ese ten unhas poucas de cerdas rotas? Si, ten unhas soltas, si. De non usalo, vaise... Ainda está medio afinado. Está bastante ben. Pois fai ben tempo que non... que non se afinou. E ainda o colle de vez en cando? Non, nada, non podo con ele agora. Por exemplo, o collo é... xa non o sujeto, non? Ademais, os dedos, non? Xa todo... non podo, xa non teño conta dele. Afinar afino, é tal e cual, pero aos 5 minutos teño que pausarlo. Vai aí 4 anos, que vim un reuma, e teme perdido. Retiro, sí, o que pasei. Traballaste aos 70 anos, non? Podo me jubilar aos 65, pero como estaba útil, gustaba traballar, esperei aos 70. E despois dos 70, pois, dediquei-me a fazer por aquí traballos. Dos 90 e tantos para arriba, tiña 94 anos. Fixen 20 instrumentos, bandurrias, guitarras, violinas, violonchelo. Gracias a eso, pois, paso ben, non? Porque... a vez dame por distraerme un pouco e lío no piano ou tal, ou enseñarlle a un pequeno poleía e tal, en fin. Música sei pouca. Os instrumentos estos de corda ben se afinan porque somente hai que apretar un pouquiño e ter un pouco de oído, pero un piano non se afina tan fácil. Vai por quintas ou como vai? Por octavas. Por octavas. Vai por octavas. Eu tuve un Maristani. Compraron en Barcelona, na calle Carmen, número 8, non me acordo de dele. E despois comprei este, por antigo, non? E aquí vendino, levaron para Valladolid. E voulle dicir, este comprei a uns señores que tiñan desafinado e estaba defeito de todo, podo dicir defeito. E con dicirlle que lle quitei o clavijero, quitei todas as cuerdas, deixei-no sin nada, para poñelo... Estaba medio desafinado, pero para afinalo, collei un diapasón e puxeno en lá natural, non lá brillante, lá natural. Entonces, fixen unha escala, de lá a lá, unha octava, e despois vais afinando. A partir pouquiño a pouco. Octavas. Xéntese e toque algo logo, se quere. Ten algunhas teclas. E xa ten unha cuerda floxa, unha sola.
E notase. E aí tamén está desafinado esa. Podemos ver fácilmente, hombre. Todo deixa. Sacamos, isto xa se ve. Se ve. Todo desmontei. Aí non quedei nin clavixeiro, nin quedou nada, todo saquei para fora. A maquinaria esa conservaba inteira, non? Estes non traían sordinas, puxenlle eu tamén. E puxenlle amortiguadores, puxenlle moitas cousas. Pouco tiñan abandonado, non? Tiñan abandonado de todo. Tuve non desarmado, que é o tempo. Vou facendo a ratos. Os macillos non fixen máis que retocalos. Non estaban moi gastados, están máis agora xa. Estes retócanse cunha escofina fina, e vais fans puntos redondos, non? E vais lle dando por aquí, e por abaixo, e depois vai quedando fino. Sí. Séntese. Eu non estudei música, a que sei aprendina eu. Eu teño métodos de violín, teño métodos de piano, teño métodos de violonchelo, teño métodos de contrabajo, teño de guitarra, de bandura. E fui papando eu, non? E ao solfeo, pois, fui aprendendo tamén eu casi solo. De quitado un pouco que me aprenderon no servizo militar. Había un valenciano que era amigo meu, tocaba na banda de música. Demos unha lección, máis nada. De 6 anos, non, tinha 7 anos, de 7 anos xa tocaba a bandurria. Nadie me enseñou, sabe como pasou? Meu papá tocaba a bandurria. Tiveran aí que unha rondalla. E eu, cando non estaba, collía-lla. Como empecé, mas tampouco nadie me enseñou. Hasta estuve no ayuntamiento de profesor dunha orquesta que se formara no ano cando foi a República, o ano 34, non fora? Foi no ano 34. Houve ali un alcalde, temos que facer tal, digo, pero eu non valgo, porque tens que valer, tens que axudarnos para ter unha rondalla para onde é que viña así, por aí, tal, ter un... Efectivamente, mandoume que pedís instrumentos. Pedimos instrumentos a Barcelona, un violonchelo, un contrabaixo, 2 autís, 2 violís. Era máis outros instrumentos de guitarra, bandurra, xa tocaban aí que os rapazes. Pero foi no 34. Era últimos do 34. Depois veio a guerra, cando empezaban xa empezou a falange por ali, a tal, a cual, un cachapelo para aquí, outro para lá, e non quedou nada. Os que tocaban, uns foron a milicia por adelantados, outros por atrasados, valía todo entonces. Non quedou nada daquilo. Morreu. Quedaron instrumentos ali, todos os romperon os falanges cando entraron no ayuntamiento. E así quedou a cousa.
tiña oficio de carpinteiro, non? Que trouxe moita xente comigo e enseñei a moitos naqueles tempos. Hasta o ano 36, que foi cando eu tiña serradero, tiña taller mecánico e carpintería, fixen varias obras, varias casas, esa mesma que está aí, de frente, esa fixena eu, dúas calles que atrás, en Quiroga, fixen aquela da farmacia, e fixera unhas 20 e tantas, en pouco tempo, porque eu establecime en Quiroga no 26. E no 36 xa, o que deixa, naquele tempo, tiña o bar, tiña o cine, tiña o baile, tiña escenario, que viñan artistas, casi todas as semanas había artistas, contrataba compañías tamén eu, todas esas cousas. Ya estaba matriculado en compra-venta pero foi un alcalde por pagar a matrícula grande para a venta de madeiras, portaba a delgada, por exemplo, de pino para Ponferrada, para as menores de como se chama, de Villablino. A outra exportaba para Ourense, para un tal Sebane, castaño, así, columnas, cousas desas, e para Monforte, para o Salgado, tamén que teña sardero. Eu traía 30 e tantos fulanos comigo traballando. Traía 4 na madeira, 2 cortando e 2 limpiándoa e arrastrando aos sitios onde se podía carregar. Tiña despois 3 canteiros, ou posteros, como quer decir, non? Que facían as paredes. Tiña 2 albañiles. Despois tiña carpinteiros, 3, 6, 12, 15 carpinteiros. Despois os obreiros, os que axudaban a serrar, os que axudaban a encargar, os que iban para a madeira. Tiña 32 persoas. 5 nunha obra, 4 na outra, 3 na outra, non? Que non era todos xuntos os carpinteiros. Os meus canteiros andaban facendo unha obra. E no taller estabaslle facendo as embarcacións por poñeras. Na outra obra estaban pisando ou facendo o techo. E na outra, houve veces que traía 4 e 5 casas xuntas. No bar atendíamos a señora, non? Tiña 2 camareros. Ela se ocupaba de todo. Pois da noite sí que quedaba eu no local, pero durante o día nada. Tiña uns sirvientas no bar, tamén para a casa, para hospedaje, para todo eso. Eu traballei moito. Con leite, non sei. Que? Cando mata? Con atención ireis contando a vida privada de Manuel do Campo. Ai, si, de Manuel do Campo. Ai, si, de Manuel do Campo. Manuel do Campo, cando era pequeno, a primeira moza deixouna con neno. Ai, si, deixouna con neno. Ai, si, deixouna con neno. E cando era mozo foi branear a Mieres e chegou a casa con 7 mulleres. Ai, si, con 7 mulleres. Ai, si, con 7 mulleres. Manuel decía, eu que vou facer as 7 mulleres nas poido atender. Ai, si, nas poido atender. Ai, si, nas poido atender. E morreulle unha, Manuel non ten pena, porque ainda lle queda a media docena. Ai, si, a media docena. Ai, si, a media docena. Tiña unha burra tan guapa e tan linda que a considera como da familia. Ai, si, como da familia. Ai, si, como da familia.
Manuel decía, boa xunto cura que se me autoriza, casome ca burra. Ai, si, casome ca burra. Ai, si, casome ca burra. E dixo o cura, bollo de vexa que eu non se autorizo a burra na iglesia. Ai, si, a burra na iglesia. Ai, si, a burra na iglesia. E dixo Manuel, non lle mala sorte se non é na iglesia, casenos na corte. Ai, si, casenos na corte. Ai, si, casenos na corte. Preparo o presebre para a ceremonia e ti vai vestido cun albarda nova. Ai, si, cun albarda nova. Ai, si, cun albarda nova. E dixo o cura, pa cousa ir ben, perguntalle a burra se quere tamén. Ai, si, se quere tamén. Ai, si, se quere tamén. O primeiro coche que tuve foi un Peugeot francés, daqueles de cuña que era de 2 plazas a máis. Se acorda usted algún. Non tiña máis que 2 asientos de diante e detrás levaba como unha maleta. Era un pequeño corto. Ese foi o primeiro que tuve. E cando mordeu a fábrica de Ferrari, a Toyota, que tiño dentro, e vou sacar o día seguinte, guardaba ele, pero non andaba con ele, porque me estorbaba para ter ali outras cousas. Apareceu fogueado. Eu fogo ás 4 da mañá e ás 7 da mañá já non había nada, porque o local era todo de madeira, non é? Era un barracón grande, claro. Depois o segundo foi un Fiat italiano, de 7 plazas. Despois, antes do Fiat tuve un Buick, descapotable, daqueles que habían, era americano, Buick. E depois foi quando tuve cambiei a casa, que compraron en Coruña. E dixenlle se mo cambiaba, e cambiou. Paguei o que eles dixeron, nada máis. E trouxen o italiano, que me viñase mellor cerrado. E foi por iso. E tuve no 40 anos, non vai ser que tuve no 2 días. Tuve no 40 anos, o coche aquel. E nese medio, no ano 35. Sí, no 35 foi cando comprei o autobús. É dicir, comprei un chasis. E depois carroceino eu. Carroceino para a xente, claro, de autobús. Tiñen dous defectos moi graves, que padecían moito de freno. Eran frenos mecánicos. Se usted traía a punto para que lle frenase ben vacío, cando iba cargado, iba agarrotado, porque como o ballestaje, ben sabe como é, adiante vai fijo, pero atrás leva a céntrica, e esa non,
ao cargar, corre. Entonces, frenaba o coche. E iba usted cargado co coche e levaba medio frenado. Se floxaba, cando iba vacío, casi non lle frenaba. Para que non fose agarrotado cando iba cargado, casi non frenaba, porque non daba lugar a céntrica. Facía no mes, sin contar as festas de feiras, 14 na máis. Facías de Quiboga, facías de Monforte, facías de Puebla, facías de Rubián, facías de San Clodio, as do Pueblo de Brollón, na estación e na abaixo. Bueno, ele facía 14 días na máis de as festas. E viaxes que se facía á estación con xente tamén, non? E con iso tiña un chofer, claro. Despois da guerra, me tuveron requisado, meu medio defeito, volvino a reparar, entonces puxeron nunha línea, nun forte, desde o campo de San Antonio a Casto de Rei de Lemos. Ali, cando o chofer e o cobrador, estaban ali. E ali o vendín, aquela línea, ali quedou. E que a máis cerca era daqui a San Clodio, non? Que se facía feira tamén en San Clodio. Pois aí cobrábase por plaza 2 pesetas. Para a Puebla cobrábanse 3 pesetas. A Monforte 5. A Rubián 6. E así sucesivamente. E depois por facer un carro das caballerías. Depois facía dos outros que eran para ganado maior, por os bois, parixa de bois, non? Que se son de outra forma xa distinta, ten unhas rodas macizas, que levan además unhas ventanas así de cada lado, vai a roda redonda, leva unha ventanilla por aquí e outra por aquí, e pois van cinchadas, non? Porque hai que meter o eixe de madeira, que é dun grueso de 20 centímetros, aproximadamente, e o espigo é dunhos 10 centímetros. E esas rodas, pois, no centro, levan uns 10 centímetros de madeira, mentras que nas llantas levan 4. Se entende?
que vai de maior a menor, vai iso va. E iso faise, pero hai que ter moita precaución, eso é algo difícil, non? De sacalas ben. Pero que a práctica faise todo. E despois o bastidor do carro, pois era un árbol, cortas un árbol de... A verdade é que case secaron todos os negrillos, chamanlle negrillo, o árbol ese, quedou moi ben. Coges un árbol que leva 5 metros de largo e serra usted polo centro. Serrase polo centro e deixaselle un trozo así de 80 centímetros sin abrir. E entonces abriu e hai que na punta ponlle un calce aquí que quede preso. Despois de serrado. Entonces abre o de atrás. Entonces no centro, ao estar aberto, ponlle un puntal que teña 90 centímetros. Despois, se ten, chamanlle sargentos que hai, que son as cousas de apretar, pero son de metro e pico de largos. Ten que ser fuertes, porque ponlles despois nas dúas partes de atrás e vai apretando, así, hasta que queda de 1 metro, escaso, de 95. Entonces deixo aí, e aquí queda ancho no medio. E arriba, pois, despois vai a parexa de lado, e o carro vai detrás. E no ancho este é onde vai o eixo das rodas. As distintas partes do carro non van todas da mesma madeira? Non. Mire, as rodas podes facer de moreira. Eses árboles que dá mora, non sei se non conoce. Bueno, podes facer de fresno. Podes facer de castaño, pero castaño bravo. E era do que generalmente se facía, non? Tamén se poden facer de roble. O roble tamén é bom. Para iso. Madeiras duras, todas. Menos nogal ou así cousas desas. O nogal non é para esas cousas bom. O nogal para muebles e cousas así desas. Pero para... Despois, iso do que digo do bastidor de negrillo. As cadeiras que lle chaman, que son as travesas que leva onde depois vai asentado o piso, pois esas tamén teñen que ser de madeira boa, de castaño non vale. Ten que ser tamén negrillo, fresno, madeiras de boas, duras, roble tamén vale. E despois, por arriba, pode poñer un piso de castaño, de aliso, de chopo, de que eso xa é igual, porque se pudre unha, pois a outra non ten máis importancia, non? A punta do carro leva dúas furas, así de como isto aproximadamente. E hai que leva unha peza, que tamén é madeira dura, non? Que pasa por diante do yugo e por detrás da correa. Así que vai, non poden ir para tanto, o carro ir para diante. E aquilo é o que fai o tiro. Depois leva unha peza así atravesada detrás diso, para que cando hai que agarrarlo por as mãos, para levarlo máis de un lado para outro. Ali chamanlle chabellas. Aquí tamén chabellas. E a parte de diante cabezallo. E atrás, traseira, nada máis. A troitoira generalmente ten que ser de liso, amieiro que lle dicen. Eso. Porque non é porque sea fuerte, senón que como leva bastante base, sujeta ben o eixe. É que non arde, non quece como outras madeiras, non? Porque o eixe ten que ser ou de fresno, ou de negrillo, ou de, madeiras boas. Entón, aí hai o roce. Porque non é só no andar no llano, que cando van polas ladeiras, pues, levan unhas cuñas, chaman eso que dixo das teitoiras, o outro chime que apreta chamanlle peladoiro,
apretan para arriba, entonces esas dúas pezas apretan o eixe, e fai de freno, para baixadas, non? Entonces quece. E aí é unha madeira desas malas, arde, pega lume, quéntase e canta, van un ruido del demonio, van Sí, pois esos teño feito tamén varios, sí. Vamos co carro do estérico di tu Manuel, pola corredoir arriba, e no medio do estérico di tu Manuel vaiche a filla de Palmira. Torna ahogando José, ergo o lombo do chan, colle os bois pola corda, non seas lacazán. Onde vai o meu Lorenzo, di tu Manuel, onde vai o condenado? Hai 3 días non o vexo, di tu Manuel, está dormindo no carro. Torna ahogando José, ergo o lombo do chan, colle os bois pola corda, non seas lacazán. Foi un caso que foi moi comentado ali primeiros do siglo, non? Agora nada, xa non habrá pouca xente que sepa iso, de que dado algún vello, así, non? Porque desde fai anos non se comentou, non sabía, e a xente que sabía que isto desapareceu. Pois eso da ermida, ali onde está a iglesia, era un trozo de monte, porque está nun montículo así, entón non estaba polo ar, non? Esa iglesia e a Ikea de Paz son as máis vellas que hai aquí no distrito, son as máis vellas. Entonces, había monte deses malezas, matorrales de tal, e debaixo dun matorral deses, pois, encontraron a Virgen esa que é como unha muñeca. Hai unha muñeca que tan grande como ela, como é. E claro, como non había iglesia, trataron de levála para a iglesia do hospital. O do hospital era bella ainda ca da ermida. E claro, collían con ela, e ao chegar á división do pueblo Aquil, este outro que hai un río, que é o río Quiroga, os que separa, desaparecíalle. E desaparecía, levaban desaparecidas, maus. Volvía a mirar ao mesmo sitio, pero estar no mesmo sitio. Onde acolleran de primeira vez. E así fixeron a operación 3 veces. A terceira vez viron que non conseguía nada, foi cando intentaron de facer a iglesia. E unha virgen pequeniña, unha cariña, a volta a roupa que ten, pero non, e ese é o cuento da... Ora saben ustedes así, ou de outra maneira, non sei. Eu sei non é así porque me dixeron así. Os antepasados meus, que agora non hai que non diga. A Santa esa ten moita devoción aquí na Ermida, non? Non hai moita... Non sabe usted a cantidade de xente que aí viña. E a cantidade de fruta que se poña ali. Había un trozo. Ali pavías, ali uvas, ali figos, ali... Eu que sei de todas as clases de cousas. Por outra parte, pois, había aquilo da subasta. Todo o que pedían durante a temporada para a festa,
Pois vendían o día da festa, ali na festa, a subasta pública. E en medio desa había, eu que sei, a cantidad de mortaxes, de telas de xente que iba ofrecida, e deixábanlle ali a roupa, subastábana. Carros de centeno, de castañas, de trigo, de maíz, de carne de cerdo, había de todo. Eles todos subastaban na festa, a tarde baixa. E as mortaxes, que chamaban mortaxes, non. E cando salía a procesión, tamén aí é onde entraba o meco, e máis, como se chaman os... As pampórrigas, que lle peñen, que son gigantes. Bueno, pois eso ainda sigue salindo agora, igual. E iso chamaba moita atención para os nenos, non? E vai un meco con pau e uns toxos na punta do pau e tal, e os xiqueos maiores peganlle por detrás e tal, e xogan con ele, andan a correr, esas cosas. O Alejo, non sei se te acordas tú do Alejo. Aquela era o peor enemigo do meco. Pegaballe cada trompada. Pero era que tiraba, botaba os cartos e pum, Pegaballe cada trompada. Non o podía coller, corría máis que... O conto é da Armida, na Armida había un... o conto ese. Do criado que estaban cos velasquillos. Cos velasquillos. Pois foi o siguiente. Resulta que antes facíanse moitas cousas desas, diabluras, e vos contar algunhas desas. Resulta que estaba de criado nunha casa, non dices así, non moi listo tampouco, pero ao mesmo tempo non era tonto. Eran de San Julián e da Armida, tú non os conocías. O Colorado conocíxelo. Pero o Colorado era o Plácido da Ermida, como se chamaba o outro? O Forneiro, non me acordo como se chamaban. Non me acordo. E eran 4 ou 5 deses. 4 ou 5. E iban, tiñan as novias por ali por San Vitorio, a Ermida por ali, viñan por aí, e xuntabas as noites ali os rapaces. E falaban, eran mozos, non eran nenos. Falaban así as cousas do Ciprianillo, que o demo que traía cuartos, que se viña, pero que había que ir así ao campo, e levar o Ciprianillo, e ler nil, entonces que viño o Ciprianillo, e que viño o demo, que terían as cadeas a rastros, que terían os cuartos. E tanto convenceron a rapaz de creer naquero. E claro, foron... Había a última casa que hai na Ermida. E a caída da casa hai campo de árboles castaños e de todo eso, non? E pois ao fondo pasa o regueiro que se une co río Quiroga. Bueno, foron
ali entre os castaños, e outros estaban xa preparados para facer os ruidos e vestidos de fantasmas. Empezaron a ler e tal, e cual, empezaron xa os ruidos e tal, e o rapaz empezou a asustarse. E cando saíron os outros, tirouse por aí abaixo, pasou o río, e pintou o dedo. Veu dar aí ca Quiroga. Bromas pesadas, non? Non houve máis que eso, nese conto. E aquí neste pasou outra tamén. Había aquí un criado, un home que estaba criado aquí nunha casa de aquí de frente, que era dos Fernández. E tamén así, un home tamén querido, así, non era mal, home e tudo máis, pero cría todas as cousas tamén. E que había unha mocedade tamén, entón, cando eu era rapaz, que isto era cando eu era crío, todo, que non... Eu acordo-me deso, pero non eu cando ese nesas, que era un crío eu. E empezaron a dicir que as noites que choveu moito, que víamos os bardos por aí, polo arroio ese abaixo, que se collían a sacos. E el creu, non dicía, porque non vamos unha noite que chova ben, e tal. E dice, pois vámoslo facer. Hai que prepararse, porque os que vamos, só ten que quedar co saco aberto ali, collendo. Hai unha cascada que cae a agua así como no alto desta casa, un pouco máis. E aquí no cima do pueblo. Un pavo o saco ali, e os outros vamos unhos pavos e vamos por o rebo arriba, dicindo, para que baixen, Tú tens que dicir, alpabarda, por te aguarda. E nos dicimos, biobardo, vai to fardo. E os outros iban dicindo, subiron, que hai unha pena para subir, subironse para arriba, e foron seguindo a ruta, deron a volta apenas para a cama, e outro quedou ali toda a noite. Alpabarda, por te aguarda. Alpabarda, por te aguarda, que non ia nada, claro. E os outros despois xa non ia, porque os outros viñan para a cadeira e xa non é ali. O saco vacío. Así, desas cousas había moitas. Había outro tamén aquí, que tamén dicíanlle que había unha mina aí de arriba, e un que andaba sempre con ele. Era así, ele non era moi listo tampouco. Pero, sin embargo, eu aquí conocino ben, anduve con ele tamén, non é que anduve así con ele, senón que me xuntaba así a veces de casualidade. E foi un día, e tirou, os que iban gañar o outro, tirou por ali algo de sal, por ali. E ele era querido. E claro, tamén foron. E vamos ir mirar a ver, que ali ten que haber tal e cual. E claro, o outro xa sabía o que había. E cando vai o outro e dice, aí está, mira, aí xa sal, mira, hai sal, pois hai unha mina de sal. Querido, que era unha mina de sal. E digo, bueno, pois tú esperas aquí, que vou buscar eu ferramentas para que eu iría hasta a noite, pero o outro non apareceu. Deses contra, hai moitos, non. Sí. O que había antes tamén, iso sí que sempre me acordo e acordareime sempre. Había unha mocedade, cando eu tiña 7 anos, que cantaban os reis. Xuntábanse a 20 e tantos mozos, cantaban moi ben. E acórdame por a cousa seguinte, non porque cantasen, nin porque cantaban de porta en porta, depois tiñen unha festa a contar do que lle daban nas casas. Unhos gaiteiros que foron únicos, eu non me conocín outros, nin vou oír falar deles, e levaban o nome de Ventoselas, era un cuarteto, non? Estes contentos que había con requinto, un tambor de bomber. E o gaiteiro tiña por 3.000, por 4 seguramente. Xa tiña que andar nunha caballería, e tiña por lo menos 70 e tantos anos, cando ia tocando ainda por aquí. E acórdame que tocaba nos Reis. Pero un gaiteiro foi a Buenos Aires, a Cuba, foi aos certámenes aquí en España, e era un gran gaiteiro, eu non conocín outro. E sabes onde estaba o truco?
da gaita. Conocín gaita tamén de fuelle, tamén non conocín, había un gaiteiro aquí cerca, de que caía de 2 kilómetros, onde vivía. En vez de soprar, tiña un fuelle, daballe así. Aquilo non, que ele tiña de punteiro, como lle chaman. O truco que tiña ele na gaita era que os que collían non lle cerraban os buratos, de grandes que eran. Non nos podían cerrar. Ele tiña uns dedos grandes e alargaros 3 veces. Son os buratos que ten, alargoulos 3 veces. E ele sacaballe todas as notas á gaita. E sabes de que forma o facía? É unha cousa que parece que, pois é verdad, porque eu toco algo tamén, esa flauta de... E abre o burato, saco o sostenido e o bemol. Pois ele non hacía máis que collía, poñía os dedos, quería o natural, tiraba por dedo para atrás. Quería o sostenido, dáballe o dedo así, para baixo. Quería o bemol, dáballe para arriba. E aí estaba, tocaba todo. Ele facía isto, tapaba co dedo así. Ahora quero sostenido, facíalle así. Quero bemol, facíalle así. Quero natural, facíalle así. E sacaba as 3 notas. Ao fin e ao cabo, mire, temos os anos e a mitad das cousas xa non nos acordamos. Eu, precisamente, ainda teño memoria, non? Pero pega usted con outros que teñen cerca dos meus anos ou menos, xa non dan. E eu non fui tampouco dices da calle, que anduven entarándome de unha cousa da outra. Eu tuve moito en que ocuparme, non? Pareceme que sí. Pareceme que sí. Non é conto que lle digo, que é todo real, eu todo o que lle digo é o que sei, é que é verdade, non lle dixen ninguna cousa que todo o que lle dixen é así. Tamén lle vou dicir outra cousa que me dixeron tamén un mesmo amigo meu, que unha fulana que lle tiña así algo de odio a outra, unha bella que tiña como bruxa, todo eso. É que un día que
nunha calle que lle puxo a vista nos ollos, e cando chegou á casa que levaba os ollos todos cheios de bichos. Eu non creín, sabe? Pero eu digo o que me dixeron, pero a realidade que me dixeron. Ahora que fose verdade, todo non o podo asegurar, porque non o vin. Será verdade unha cosa desas, que unha persona teña esa facultade de poder facer iso? Que va, eu non creo. Quantos habería malos no mundo? Podría facer. Que hai personas millores e máis malas, eso sí, hai, no, claro, todos non somos iguales, pero eso eu non o creo. Pois sí, asegurou-me. E o que me dixo eso, tamén me dixo o seguinte, era un neno: ha de vir unha guerra que se van matar os pais e os fillos. E foi verdade. Foi verdade. Que veo, foi esta que houve últimamente, que a guerra civil. E era medio tonto. Dicía, se de acordar a xente, porque eu acordo aquilo e só repítese sempre. E repetiuse. Outra das cousas que houve así tamén antes, cando eu era rapaz, tiñan moita costumbre de disfrazarse os vellos, facer as comparsas, todas as cousas típicas dos carnavales. E acordome un ano, un dos máis vellos, que tería 70 e tantos anos, ou tería 80, e iban disfrazados de cura, de xente con velas, con cousas desas, non? E levaban 4 homens que observaban unha caixa ao ombro, e era unha escalera desas de pasos portátil que conocerán ustedes, que teñen uns listos. E iba o home tendido. E ahora, cando veo un movimiento repetirse en realidad na estación, na San Clodio, cando foi da República, entrar ali de alcalde un rapaz, un mozo, que teria 30 anos ou 30 e tantos. E cando veo iso, pois tuvo que esconderse por onde pudo. E meteuse nun pajar deses onde guardan a erva para o ganao, nun local deses. Meteuse a entrar, tiñan noticias dele, que estaba ali, con os casos que descubriu. E deronlle volta a erva toda, e nunha manada pasou sin velo. Como sabía que estaba, un boi dar a outra, e a segunda apareceu. Pois mataron, os veciños, mataron, e despois por o pueblo fixeron esa mesma operación, encima dunha escaleira, 4 fulanos, e os demais detrás, paseando polo pueblo. Recordouse a min moitas veces cousas que parece que non fanse realidade. Non era unha mala persona que eu conocí, pero as fatalidades da vida, que está preparado para un non leva outro, está visto. Sí, señor.